En realidad, imos seguir a falar da mesma cuestión, non da necesidade de ter orzamento suficiente para os servizos públicos esenciais, porque nós defendemos que non temos por que estar condenadas ao dogma da austeridade. O recorte nos orzamentos públicos que se aplicou con motivo, ou mellor dito, con excusa da crise de 2008, é só unha das posibles saídas, e foi a saída que nos recortou as clases populares, permitindo o aumento da riqueza de quen máis tiña xa, e isto evidente na distribución de ingresos e na análise de como se tornou a relación entre o poder económico que teñen as persoas traballadoras e o poder económico que ten o capital. E isto conllevou tamén, enlazando co debate que acabamos de ter, unha precarización do persoal dos servizos públicos e, consecuentemente, un deterioro da atención ás persoas. No noso país, o recorte do investimento público aplicado, ademais, lembremos, de xeito predilecto polos gobernos Feijó, foi dobremente duro polas características estruturais do noso débil mercado laboral, con baixas taxas de ocupación e de actividade e con esa emigración da xente moza máis especializada. Así pois, ao recorte nos servizos públicos esenciais, uniuse a precariedade e a pobreza laboral, e uniuse tamén, enlazando co debate que tiñamos, ese aumento da carga de coidados. Desgraciadamente, dixo a conselleira que isto formaba parte pois das nosas costumes, os coidados xa, pero desgraciadamente forma tamén parte dos nosos costumes non valorar ese traballo esencial para a reproducción da vida e condenar sobre todo as mulleres cando se recorta o Estado, cando se retiran os servizos públicos, condenalas a unha carga de traballo inasumible. En fin, o resumo é recortes por abaixo e beneficios por arriba. Así se constata na política fiscal de Feijó, que se consolida con estes proxectos de orzamentos e de medidas fiscais para 2020. Nós, dende logo, xa o dixemos en todo este debate orzamentario, non nos resignamos a aceptar que, habendo necesidades sociais, educativas e sanitarias non cubertas, se fagan agasallos fiscais a quen máis ten. Poderíamos facer unha breve radiografía da situación de emerxencia social do noso país. Non nos ha dar tempo a sinalar todos os datos que nos levan a que, pois, por exemplo, poñer que son aproximadamente 670.000 galegos e galegas as que obteñen ingresos por baixo de 9.000 euros brutos. Isto é, case 700.000 persoas que chegan como máximo a 750 euros brutos ao mes. Isto é o drama do noso país. Poderíamos seguir poñendo datas, pero como non vai dar tempo, o que queremos decir é que con este panorama social, con esta consolidación da desposesión das clases populares galegas, a Xunta declina as súas obrigas. Durante a crise, primeiro, decidiu minguar a súa participación na conxunto da economía do país. Reduciu o gasto público a respecto do PIB. E na poscrise, que non é a superación da crise social, non o recuperou ao nivel do que se recupera o PIB, salvo, iso sí, en anos electorais. Por iso, neste orzamento, sí, pois medra un pouquiño máis que as previsións do PIB. Pero a consecuencia é que temos un sector público cada vez menos importante no conxunto da economía do país, pero é que, ademais, engádese unha política fiscal do goberno Feijó, polo cal a Xunta reduce o peso dos impostos propios, polo tanto pasa a depender máis das entregas do Estado, e volvemos a ese debate de fondo que temos sobre o financiamento. Pero o que queremos tamén resaltar é que, a pesar da pouca capacidade fiscal da Xunta, a Xunta declina en exercer as súas capacidades. En resumo, un modelo acorde á ideoloxía do Partido Popular: menos capacidade de intervención pública, menos administración propia, vantaxes fiscais para quen máis ten, e retórica continua de que Galicia pois somos unha familia, pero é que resulta que non temos a condena de ter que compartir a sorte por igual, senón que unha nación con autogoberno, aínda que seña limitado, debe compensar as desigualdades e anticiparse aos problemas sociais económicos. Por iso, o primeiro punto desta moción insta a rexeitar o dogma do teito de gasto e as políticas de austeridade. Aumentando, polo tanto, o investimento público da Xunta, nos ciframos en unha media de 400 millóns de euros anuais no vindeiro quinquenio, o dobre do que a Xunta se propón aumentar para 2020, pero lembremos, é ano electoral, é unha anomalía dos orzamentos da Xunta, porque entendemos que non só hai unha alternativa nas políticas públicas, mesmo dentro do modelo e do sistema se pode optar por beneficiar os ricos ou as maiorías sociais, e polo que opta os gobernos Feijó é por exencións fiscais, agasallos fiscais a quen máis ten.
Pero para garantir, por suposto, que este dogma da austeridade non impregne todas as políticas públicas, cómpre reverter, por suposto, a reforma constitucional. Hai que derrogar esa reforma do artigo 135 da Constitución Española, froito, lembremos, dun pacto de gran coalición que modificou a Constitución de xeito express para favorecer, sobre todo, ao sector financeiro, para que as administracións públicas cumprisen antes coa débeda que co interese xeral. O escenario político do que levamos falando toda esta mañá no Estado volvenos levar ao mesmo que a finais de 2015. Para desbloquealo ou hai que admitir esa gran coalición ou hai que apostar pola pluralidade e a democracia. As novas de hoxe amosan que pode ser posible un goberno progresista. Facemos votos porque iso seña así. Pero os datos do Congreso dos Deputados demostran que só se pode apostar pola pluralidade e a democracia tamén recoñecemento os dereitos cívicos e políticos dos povos. Agardamos que iso seña así e agardamos pois tamén e aproveitamos tamén pois para parabenizar tanto o BNG como a Unidas Podemos na súa representación galega e pois tamén pois aproveitamos para resaltar que o noso país votou pois cun sistema, digamos, electoral diferente que o resto do Estado e igual que se fixo no País Vasco e en Cataluña. En fin, o modelo do PP está claro. No país, dende 2014, os beneficios fiscais a quen máis ten supuxeron unha caída de ingresos acumulada que acada os 2.827 millóns de euros. Isto é máis que o orzamento de toda a Consellería de Educación neste ano. E destaca, sobre todo, o imposto de sucesións e doazóns que acumula beneficios fiscais de 717 millóns de euros. Falábamos antes da Consellería de Política Social, pois ben, os beneficios fiscais que acadan, pois case son o orzamento da Consellería, non? Pois todo o que se adica ao servizo da axuda do fogar, as residencias, as escolas infantís, a risga, 717 millóns de euros que se poderían ter aproveitado para activar unha rede pública de escolas infantís que acollese toda a demanda, para impulsar unha verdadeira renda social de complemento de ingresos ou para dinamizar a economía dos coidados. En resumo, que hai fondos, pero deixanse no peto dos ricos. Deste xeito, o que propoñemos é revisar o incremento procedente dos tributos propios da Xunta en base ao principio de xustiza fiscal. Non somos unha familia, non todos e todas temos que ter a mesma sorte. Xustiza fiscal. Comezando por presentar un proxecto de lei para recuperar os tipos impositivos do imposto de patrimonio do ano 2018, que lembremos foi reducido en un 20%, que reduciu a recaudación un 11%, e reverter as modificacións realizadas no imposto de sucesión. Paralelamente, que propoñemos? Onde investiríamos? Elevar o investimento público en sanidade, educación e servizos sociais, canto menos para acadar a porcentaxe media de investimento nestas funcións na Unión Europea en relación ao PIB antes de 2022, porque a realidade é que seguimos por baixo da media da Unión Europea tanto en investimento social como en presión fiscal. Así, estamos afondando nesa insuficiencia do sistema do que se falaba por amañá. E por moita propaganda de gasto social destes orzamentos 2020, a realidade é que seguimos lonxe do nivel de investimento público en benestar da media europea. Sanidade, fronte a un 7% de media, 7% en relación ao PIB, estamos a pouco máis dos 6%. Educación, fronte a un 4,5%, estamos nun 3,6%. Pero é que, ademais, se ainda fóramos ao nivel de execución, en 2018 o gasto executado en sanidade, educación e servizos sociais ainda foi inferior ao executado en 2009, 106,5 millóns de euros menos. Hai que ver tamén a cuestión da execución orzamentaria e tamén ver o gasto por habitante axustado en sanidade, educación e servizos sociais, que sigue sendo inferior a 2009. Para 2020, que nivel podemos ter de compromiso de que se executen as partidas orzamentarias? Non, nós, ademais, o que propoñemos é modificar, como temos presentado así enmendas, o proxecto de lei de orzamentos que se presenta para 2020, para canto menos naqueles programas que aínda incluso nominalmente están por baixo de 2009, pois que se eleve o investimento canto menos ao nivel de 2009. Estamos a falar, ademais, de invertir nun sector
que activan a economía no sector dos cuidados, na innovación, no benestar social en xeral. Polo tanto, estamos a impulsar sectores productivos sustentables co medio neste contexto de crise climática e de necesaria transición ecolóxica e económica. Tampouco nos esquecemos das obrigas do Estado en relación ao financiamento da dependencia, que parece aquí que isto inventou agora o Partido Popular a petición dese escase 200 millóns de euros que cos recortes do Partido Popular non puido ingresar a comunidade autónoma. E, miren, vostedes o Real Decreto Lei de 20/2012, non? Así pois, agardamos que esta moción prospere para garantir os servizos públicos no noso país. Gracias, señora Vázquez Verao.